En efecto, falamos dunha lei necesaria. Necesaria porque desde o 2008 contamos, 2006, ratificado o 3 de maio de 2008, contamos cun documento esencial que situou a realidade dos dereitos das persoas con diversidade funcional na primeira página normativa de todos os países con rogo de cumprimento. Referímonos á Convención das Nacións Unidas sobre os dereitos das persoas con discapacidade. No Estado español, para transpoñer da Convención, así como para coller nun único documento normativo todo referente aos dereitos das persoas con diversidade funcional, a finais do 2013 dábase a coñecer o Real Decreto Legislativo 1/2013 do 29 de novembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade e da súa inclusión social, onde, de forma expresa, se di: existe, pois, un variado e profuso conjunto de impedimentos que privan a las persoas con discapacidade del pleno ejercicio de sus derechos e os efectos destes obstáculos se materializan en unha situación de exclusión social que debe ser inexcusablemente abordada por os poderes públicos. E, no entanto, no recente informe do Valedor do Pobo sobre os dereitos das persoas con diversidade funcional de tipo intelectual, afírmase que, a pesar das últimas reformas legais, quedan moitos aspectos derivados da Convención que, porén, ainda non poden considerarse transpostos e, polo tanto, con dubidosa eficacia. Unha advertencia que debe movernos á reflexión e, máis urxente aínda, motivar actuacións. E nos entendemos que o actual proxecto de lei no que discutimos a súa devolución deberá ser unha desas actuacións urxentes. E sería, sen dúbida, se tivésemos ante nós un texto redondo, un texto garantista, e non un texto normativo aivado, tal como iremos comentando ao longo desta intervención, xa que non afonda de forma aceitada na necesidade de recoller a normativa que emana da Convención do texto refundido a pesar das súas palabras. Se o tivese feito, non nos veríamos na obriga de devolver este proxecto de lei para que se relabore de novo tendo en conta eses dous textos de referencia, as propias consideracións realizadas no informe do Valedor do Pobo e todas as alegacións pertinentes que realizaron o CES, CERMI, CECAM, etc. Nun encontro de xornadas de coordinación entre valedores de todo o Estado, analizouse a transposición da Convención e destacaron unha serie de eivas: adaptación terminolóxica, necesidade de toma de conciencia, xa que as persoas con diversidade funcional, como digo, Valedor do Pobo, son en moitas ocasións víctimas de discriminación porque prevalece aínda numerosas actitudes presuizadas e estereotipadas no tratamento estatístico, na aplicación de medidas sancionadoras, etc. Unha serie de consideracións do informe do Valedor do Pobo que merecen ser tidas en conta para tratar a situación dos dereitos das persoas con diversidade funcional e o que se ten que facer para garantir o exercicio dos mesmos. Só detallaremos algunhas das eivas detectadas polo Valedor, porque, en efecto, falar de todas requeriría dun pleno monográfico para dar conta de todas as vulneracións cotiáns que padecen no seu día a día as persoas con diversidade funcional. Por exemplo, en materia de dereitos políticos e civis, nada ou pouco se avanzou neste eido en todo o Estado, xa que non se afasta da súa inflexibilidade rixidez, deixando así atropelados o que son os dereitos, cando a Convención, precisamente, alerta da necesidade de abandonar a visión asistencialista para adoptar a perspectiva dos dereitos humanos. Por exemplo, dereito ao voto, dereito á participación na vida pública e política, que están amplamente limitados na nosa normativa electoral, sindical ou da asociación, concluindo o Valedor que resulte imprescindible unha pronta reforma legal dos dereitos fundamentais citados para eliminar as limitacións xerais e concertar unha clara opción polo sistema de presunción de capacidade e polo xe exercicio cos apoios que resulten necesarios en razón das circunstancias individuais e sociais. Ou en materia do dereito a unha educación inclusiva, tamén sinalo Valedor, a positivación do dereito a educación inclusiva das persoas con discapacidade deu lugar a que elas ou as súas familias mostren interés en que a administración faga posible o seu goce adecuado, isto é, que a persoa con diversidade funcional intelectual permaneza no centro ordinario da súa residencia habitual ou seu centro natural coas adaptacións persoais, materiais, curriculares que sexan precisas en cada caso. A realidade dos feitos é que a inclusión sigue sendo un ideal e non unha realidade, que hai tensión e conflito debido ás necesidades de apoio e á limitada oferta de recursos, os recortes, e non deixamos atrás as prácticas da educación diferenciada. Por iso, recomendamos vivamente que as autoridades educativas lean as recomendacións do Valedor do Pobo e que as leven a cabo. Melloraríamos, sen dúbida, a hoxe e iba de inclusión educativa das persoas con diversidade funcional.
De todo aplabano mencionaremos un feito esencial, a necesidade de que os recortes non amparen a segregación ou discriminación. De aí que o valedor reclame que as políticas de dotación deben ser prioritarias. Iso é o que di o valedor do povo. E conclúe, o tratamento de todas as circunstancias públicas que afectan as persoas con discapacidade intelectual concibe os seus dereitos humanos e, polo tanto, debe darse de acordo co principio de prioridade ou atención prioritaria. As prácticas que non teñen en conta esta condición deben desterrarse o máis pronto posible. Resultan manifestacións do antigo modelo rehabilitador e é preciso sustituídas polas propias do modelo de dereitos humanos. Pois ben, todo isto, lógicamente, neste texto que se chama de accesibilidade, non se cumpre. Trátase dunha ocasión fallida para avanzar realmente na accesibilidade universal e na inclusión social das persoas con diversidade funcional. O proxecto de lei que presenta o goberno quédase a medias. De feito, deixa todo no aire da indefinición ou recurrir de forma insistente a un posterior desenvolvemento regulamentario, feito este que xa foi criticado polo Consello Económico Social de Galicia no seu ditame. Poderías entender que se utilizan demasía desvirtuando o alcance real da futura lei, di. Esta indefinición queda refletida no propio título, onde non vemos o termo que debe fundamentar esta lei, universal, xa que só a accesibilidade universal atenta o que emana da Convención das Nacións Unidas sobre os dereitos das persoas con discapacidade, que debe ser garantida desde os poderes públicos para aspirar a facer realidade os dereitos das persoas con diversidade funcional en todos os eidos da vida en sociedade e acadarmos a súa inclusión real e efectiva. Por iso, concordamos coa valoración crítica do CES Galicia. Este proxecto de lei perde a oportunidade de concretar un contido normativo que dé a resposta efectivamente ás intencións que reciten a exposición de motivos. Porque, en efecto, aí, vostedes, din, esta lei de accesibilidade de Galicia ten como objetivos acadar unha sociedade inclusiva e accesible que garante a autonomía das persoas, que evita a discriminación e que favoreza a igualdade de oportunidades para toda a cidadanía. Pois ben, o articulado posterior, o único que recite son ausencias precisamente de todos os apartados que recitarían universalidade en todos os eidos da vida en sociedade, é dicir, todo o que ten que ver coa inclusión social. Por lo tanto, para nós, estamos ante un proxecto de lei que limita e que xa que logo exclúe. Xa que ser limitativo, exclúe. Non garante os elementos necesarios e imprescindibles para que a dar efectiva mellora a garantía da accesibilidade de toda a cidadanía a todos os servizos públicos e a restantes circunstancias que marcan a vida dunha persoa en sociedade. Tal como denuncia o CERMI Galicia nas súas emendas, este proxecto de lei debe incorporar tanto na exposición de motivos como no articulado a todas as persoas con diversidade funcional, incluídas as que teñen maiores dificultades e severos atrancos para desenvolverse con autonomía. De feito, non se menciona no proxecto nada sobre nenos e nenas, sobre persoas migrantes, sobre persoas maiores. O proxecto de lei deberá concretar moito mellor o calendario de desenvolvemento da lei nos diferentes concellos de Galicia, realizar referencias á revisión, modificación e adaptación das normativas locais, así como a obriga de crear órganos de participación das persoas con diversidade funcional. No seo das corporacións locais, queren de diseñar plans locais de accesibilidade universal e inclusión social. É un proxecto de lei que fuxe, polo tanto, de inclusión social, que sería a única prova que demostraría a universalidade do acceso. Non hai nada sobre accesibilidade e inclusión no mundo laboral das persoas con diversidade funcional no texto. Nada sobre formación e educación. A obriga na escola pública o diseño de políticas de accesibilidade cognitiva e sistemas alternativos de comunicación cando as necesidades dos alumnos e alumnas así o requiran. E non ampararse en recortes orzamentarios como xa dixemos. Non hai nada sobre xustiza, benestar, saúde, acceso á cultura ou lecer. Así, sen estes epígrafes ben marcados, é imposible de poder considerar este proxecto de lei como un proxecto de lei de accesibilidade universal e de inclusión social, porque a accesibilidade universal vai máis aló da eliminación de simples atrancos arquitectónicos. Refírese precisamente a acceder de forma universal, acceder en condicións de igualdade a todos os eidos da vida en sociedade. Por lo tanto, incluso a linguaxe que se emprega na redacción do proxecto de lei é moi discutible. Hai elevadas mostras de incorrección sintáctica que pode deberse, apuntamos a unha traducción dun texto escrito en castelán na súa orixe redaccional, algo que ven apoiado pola existencia de letras alfabeto empregadas para enumerar apartados que non existen na nosa lingua sino castelán. Desfase na súa ordenación conceptual, tal como repeticións, que dificulta unha correcta lectura, polo tanto, incluso unha correcta accesibilidade e o consecuente proceso de comprensión, porque hai certas repeticións.
Asimismo, hay muestras de lenguaje sexista, o no se mantiene el respeto a la inclusión de género, ya que se opta preferentemente por lo masculino, dejando de lado el femenino cuando es posible incorporarlo empregando términos colectivos o neutros. Y no tocante a terminología, porque se refiere al proyecto de ley, a las personas beneficiarias del mismo, históricamente, los términos limitantes o despectivos empregados jugaron un rol preponderante en la amplificación y permanencia de las actitudes de minusvaloración en las actitudes discriminantes. Porque no podemos esquecer que el lenguaje produce, modifica, orienta el pensamiento. Por eso, nos consideramos que es esencial para mudar el imaginario social que las palabras que se empleen sean lo menos lesivas posibles, que contengan una carga semántica que no negativice a quien se les aplica, y de ahí que nos sumemos a los colectivos como Foro de Vida Independiente, que desde 2005 introduce el concepto personas con diversidad funcional, esto es, personas que desenvolven las funciones en medio de la vida de forma diferente, con apoyo, bien material, bien humano, o bien los dos tipos, por eso recomendamos que se introduce en todo articulado en la exposición de motivos o termo personas con diversidad funcional, por eso nos devolvemos a ley, consideramos que no es un texto de accesibilidad universal, quédase no da accesibilidad, quédase en un carácter técnico, pero falta o carácter garantista para que pueda considerarse realmente una ley de accesibilidad universal y de inclusión social. Nada más, muchas gracias.